é que foi Padín, porque aquí en Galicia temos a sorte, querido Maximino, de ter aínda moitos deses cines que seguen funcionando como nos está describindo o noso amigo Maximino, Padín. Si, así é que en Galicia aínda quedan moitos cines que funcionan como a sempre. A bella usanza é que siguen ardando esa maxada que moitos xa se esqueceron. Por eso nos hoxe viñemos aquí a Marín, a Cines Seijo, que xa leva traballando unha boa pila de anos e que vamos a falar con Perfecto, o seu actual rexedor. Perfecto, moi bo día, como estás? Buenos días. Mira, dende que ano leva funcionando, desde que ano abriu esas portas este cine? 1943. Cuidado, xa choveu dende aquela, Perfecto. Mira, como era aquelo? Porque entrábamos por aquí, abríamos esta cortina e quen nos recibía aquí? O acomodador. O acomodador, que ahora podría ser ti perfectamente, porque que levaba o acomodador na man? Unha linterna que teño. E como era a cousa? Nós viñamos por aquí e que facíamos? Pois buscar a fila que estaba, como estaba numerada na función de 8, pois escollía, traía as entradas e miraba se era pares ou impares, os pares á dereita e os impares á izquierda. Ajá. E unha cousa moi curiosa era que as entradas non se mercaban no día, non? Mercábanse? Un día ou 2 días antes. E función só había 2 días á semana? 2 días á semana, sí. Sábados? Sábados e domingo, función de 6 e de 8. Aí está, non había a calquera hora. É verdade que aquí seguides guardando esa maxia, non? Dos cines de sempre. Exactamente. Cine familiar antigo. Porque ao final, mira, o cine era unha experiencia, non? Que agora falamos moito de experiencias, pero, mira, o cine era unha experiencia. Exactamente. Algo que recordábamos para sempre. Mira, cuidado porque aquí Perfecto tenos preparado unha sorpresa, que a min a verdade... Ui, cólleme por aí, Perfecto, que isto pesa moitísimo, Dios mío. Que é isto que temos aquí? Isto é unha película das antiguas, de 35 milímetros. A ver, conto aí na casa, bueno, ao mellor na casa saben o que é unha peli de 35 milímetros. Era a película que había antigua. Que se proxectaba no proxector, que agora estamos empregando, non sei se escoitades ese ruido, porque, mira, o certo é que cando abriches isto, ese olor que desprende é moi característico, non? Celuloide. A celuloide, pero logo tamén o cheiro, a madeira da sala, ese ruido, a verdade é que todo isto é unha experiencia. Para mí que estou aquí como nunha película. Non pode estar máis contento, Perfecto. Sí, é un ambiente diferente. Diferente e moi bonito. Pois unha cousa vos vou dicir, compañeiros. Perfecto, eu convido a que vexamos xuntos esta peli e sigamos aquí, que che parece? De acordo. Pois veña, compañeiros, queda aquí con Perfecto. Vente para acá que vamos a quedar a ver a película. De maravilla. Niño Padín, aí queda nese cine diante. E quería preguntarte, Maximino, por que eran os teleclubes? Os teleclubs creáronse nas parroquias, evidentemente, era unha sala donde as primeiras televisións se puñaron ali, para que a xente pudera ver a televisión e pudera facer outras cousas, como eran xogos, como xogaban as cartas, como era ler algunha revista. Este aparello que nos trouxeches, que ademais cortesía de quen? Casa do patrón, en Lalín. Ele me deixou estes dous aparellos que son pezas de auténtico museo. Están cuidadas pues, como novas. Pero aquí, entonces, agradecemento á Casa do Patrón. Para que servía, Maximino? Isto se proyectaba nos teleclubs, tamén se poñía ali, se enchufaba a corriente, en unha parede blanca se proyectaban películas. O sea, ti comprabas a película, ya poñías aí, e isto proyectaba películas. Con sonido, isto tiña sonido tamén. A tele chegou moito máis tarde, non, Maximino? A televisión tamén chegou daquela cos teleclubs, que eso quer decir teleclubs, quer decir un club onde había tele. Entón viñeron esas primeiras televisións en blanco e negro, que aí temos unha por aí abaixo, e se poñían todos os teleclubs. Claro, en todas as casas non se podía ter unha televisión, porque eran carísimas. Non chegaba o sinal, non? E porque tampouco chegaba o sinal a todos os lados. Entón, había uns sitios para poñer as televisións e os rapaces, os nenos, os menos nenos, íbamos todos a ver a televisión ali, porque era a única forma. A televisión só funcionaba polas tardes, non había pola mañán. Entón, á tarde, pois, ibas a ver unha película ali, e de paso, pois, ou ben nunha taberna, porque tamén as había nas tabernas, ou nun teleclub. No teleclub, pois, era máis fácil, porque non dependías da taberna, claro. Entón, chegabas ali, pois, a película... Salas de festas, cine, teleclubes, o caso era non aburrirse, seguro que non o faciades. Moitas grazas, como sempre, querido Maximino, pola túa visita, por despertarnos esa nostalgia sempre. Bueno, pois eu quero darvos as gracias a vos e tamén á Casa do Patrón, de novo. Claro que sí, que sempre nos